non lle senta nada ben Obradoiro e se parón polas eleccións e menos en Onsoga Mazomas. Onto Obradoiro perdeu por 3 puntos ante Fuenlabrada nun partido igualado e cun final polémico. A derrota do Obradoiro ante Fuenlabrada explícase pola mala xestión dos últimos ataques. Logo dun partido igualado, unha penetración de Vargas puxo 78-79 a 56 segundos do final. En la parte final, pues hemos cometido muchos errores, ¿no? Hemos tenido, bueno, pues 3 pérdidas e unha falta de ataque, 4 pérdidas. O Obradoiro tiña a posesión, pero a Navarro roubaron a bola. Na seguinte xogada, Vargas levou o tapón, 22 segundos por diante e posesión para os santiagueses. Pero Vencius cometeu falta en ataque. Quizás exagera un pouco Llorca, como en la anterior, con Corbacho, que tamén exagera un pouco. Pero é posible que xa falta de ataque. Na seguinte xogada, Llobet fixo falta rápida e Vargas meteu os 2 tiros libres. Moncho pediu tempo. De seguida, fixo mesmo Néstor García. E aí, outra lea. Moncho Fernández quería sentar a Simons e meter a Corbacho. Os árbitros primeiro dixeron que sí, e logo non autorizaron o cambio. Poza xogouse a tripla do empate case sobre a bucina e o balón saíuse do aro.